Estamos con Natalia, cambiamos totalmente de sector. Ahora vimos po mundo cosmético, Blue, de azul, Silk, que é máis vinculado á seda, á piel. Entonces, bueno, xa sona super suave, non? Esas palabras. E, bueno, pois é unha cosmética galega, beneficiaria dunha axuda de Mega. Contanos que tes aquí tú na túa caseta, Natalia. Pues sí, como acabas de decir, Blue Silk es una línea de cosmética artesana y natural elaborada con agua termal de Galicia. Yo, bueno, pertenezco a la quinta generación de farmacéuticos de mi familia, por lo que crecí muy directamente con ese entorno. También, bueno, mi familia tiene un balneario, que es de donde cojo el agua. E que balneario tiene tu familia? En Baños de Molgas. Ah, bueno, un bañiño. Sí. Zona de agua. Sí, el agua está estudiada desde hace muchísimos años por científicos, médicos, por lo que están muy demostrado las propiedades beneficiosas É dicir, que tú que naciste en un aporta para la entorno piel. Farmacéutico y con el Y bañiño allí al termal. lado. Exacto. Claro, no Entonces podía. Tuve que aprovechar la. El camino estaba trazado, ¿eh? Sí, entonces al terminar la carrera de farmacia aquí en Santiago me fui a Barcelona a hacer un máster en cosmética y eso es el resultado del proyecto de fin de máster, que los profesores me animaron a venir y hacerlo realidad. É dicir, que non é algo sencillo, es decir, una persona finaliza sus estudios, se especializa y dice: "Voy a montar una fábrica de cremas". Sí, Es decir, es un proyecto ambicioso, al fin y al cabo, ¿no? Sí, pero bueno, como me gusta, el proceso, si quieres te cuento un poco de fabricación. ¿Cómo hacéis, cómo fabricáis las cremas? Pues, o sea, lo hago todo yo, diseño la fórmula, pues estoy X meses investigando, porque además todos son aptos para pieles sensibles. De hecho, ya llevamos varios años vendiéndolos y va muy bien, pues, para pacientes oncológicos, dermatitis, psoriasis, todo tipo de afecciones de la piel, que son muy niños, suaves. Niñas, personas mayores. Sí. Y bueno, después del proceso de I+D, del diseño de las fórmulas, voy al manantial del balneario, cojo el agua y en la farmacia familiar, que bueno, es de mi madre ahora, pues allí fabrico todo. Y compras las cajas, compras los frascos, Todo. Envases. Es decir, que tú eres como una mujer orquesta empresaria. Sí, hasta Es decir, soy la modelo. Es lo que te iba a decir, ya hasta eres la modelo. Sí. Es decir, que tú tienes el conocimiento. Sí, hago la evaluación de formación. Seguridad de los productos, todo. Diseño, fabrico, envaso. Y la línea de comercialización de este producto, bueno, irá poco a poco, me imagino. Sí. Pero empezará en la farmacia familiar. Claro, en la farmacia ya llevamos varios años y por eso ahora me animé ya a aumentar la distribución. Voy a distribuir por farmacias de toda España, en tiendas de cosmética de autor, cosmética nicho. Hoy empezamos a vender en redes sociales y estamos trabajando también en la página web, que estará lista para enero. Vaya, que esto es una startup, Sí, es un carrerón también absoluto. y hay gente en México interesada en exportarlo, o sea que, a ver. Y todo recae sobre tus hombros, no hay un equipo, bueno, la necesidad Bueno, del mi equipo. Madre está ahí, que también es farmacéutica, mi hermana me ayuda con las redes sociales, es decir todo, que de momento es todo es un familiar. Equipo Pero familiar. sí que tengo intención de aumentar. Pero claro, la empresa tendrá que Claro, consolidarse. Necesito comerciales, ahora está todo en Fabricación, auge. Comercialización, distribución. Claro, con la ayuda, pues invertí ya en la página web, en eso, en una empresa de comunicación. Pues a esta empresa de Mega la tenemos que ver crecer y mucho. Ojalá. Y que podamos comprar, porque yo veo que aquí tienes cremas de día, cremas de noche. Sí, tengo Pues, cremas faciales, serums. Cuatro productos que, bueno, aparte de todos los beneficios del agua termal, pues la hay con protección solar, llevan también células madre vegetales que ofrecen protección para la luz azul, que es muy importante, la luz de las pantallas. Bueno, pues precursores del colágeno, ácido hialurónico, algunas son antiedad, un poco para todos los gustos. Y bueno, y si cogemos el código QR nos encontramos con tu producto. Exacto, se dirige al Instagram, donde ya está la Perfecto. Información y se puede comprar todo. Bueno, y aquí nos traes el agua, El agua. De Baño de Molgas, que bueno, realmente es un lugar impresionante por sus aguas, claro que sí, yo lo conozco bien. E incluso diseñaste unos folletos con el producto, que Sí, me puedo todo. Llevar uno, ¿no? Sí, por supuesto. Muy Ahí bien. Está toda la información, contacto. Bueno, pues claro, ahora con esta red Mega también puede ser una red buena de colaboración y de venta. Claro que sí. Porque veo que va dirigido a mujeres principalmente el producto. Bueno, realmente interesante. Y bueno, pues te deseamos muchos éxitos y es un color muy agradable y bueno, veo que es una sintonía agradable de producto que da la sensación de una calidad. De un trato bueno para la piel. Sí, hombre, yo me esfuerzo muchísimo en las fórmulas. O sea, hago fórmulas que me gustaría usar yo y que uso. Claro, de hecho, ya, como dices tú, eres la modelo. Exacto. Bueno, pues muchas gracias por haberte acercado hoy hasta Santiago, al tercer encuentro Mega. Y bueno, pues seguimos conociéndonos y muchos éxitos empresariales. Muchas gracias. Vale, a ti. Seguimos. Pois bueno, vimos a outra xoguetería neste terceiro Encontro Mega nesta sala de exposicións, outra xoguetería con un nome precioso, Elefantes e Castelos. Verdade? Sí, a verdade é que si hai unha pequeniña como toda historia detrás, pero sí. Sí, seguro que detrás dese nome hai unha historia dese elefante que ten un castelo aí arriba e que vende de xoguetes. Tamén xoguetes ben diferentes, tamén polo que vexo, como nos decían as compañeiras da Balea das Cores. Vos tamén tedes unha intención, creo que educativa, non? Sí, detrás dos xoguetes, como decía a nosa compañeira, sempre intenta haber unha coherencia, unha filosofía que os nenos non aprenden cando nos queremos, senón que aprenden no día a día. Entonces, detrás de cada unha das cousiñas hai sempre, ou as mochilas están feitas de botellas de plástico recicladas. É dicir, a ver, esta mochila está feita con botellas de plástico reciclada. Exactamente. E que os vosos produtos teñen un compromiso medioambiental. Claro. Como empresa. Os nenos teñen que ser conscientes de que as cousas que usan, o máis importante ás veces non é só canto custen, senón onde acaban. Claro, eu creo comprar e tirar, comprar e tirar. Exactamente, teñen que entendelo desde pequeniños. Bueno, enténdeno, de feito, ás veces cóstanos máis enténdelo a nós, creo eu. Sí, bueno, está demostrado, ademais, non? Sí, e despois outra cousa é que eluden pois os bonecos que non siguen un pouco modas, eluden os bonecos de que agora gústame, para o ano que ven eso de pequeno xa non o quero. Claro, non só por as series ou por... Exactamente, son produtos que están todo o ano con nós. Exactamente. E que poden quedar tamén para os irmáns e as irmás menores. Exactamente. E para a familia incluso, porque non vou usar eu esa mochila. É que unha das preguntas cando chegan a nosa casa, bueno, a nosa tenda, que como a nosa casa, é esa. Sí. Se alguén ten irmáns maiores, pois todo o que poidamos reciclar, pois non necesitamos. Sempre sobra algunha outra cousiña que podemos comprar complementaria. Non ten sentido defender o medio ambiente, pois pretender vender sin máis. Ten que haber unha coherencia, creemos que detrás de todas as cousas. E podemos aprender os números de madeira. Sí, que están ben bonitos. Aparte que estos números, sempre hai unha razón e un coidado detrás da xente que o tamaño vai acorde co valor do número. Entonces, a medida que construen, eles danse conta, pois eso, de que dous douses apilados equivalen a 4. Sempre hai... Porque non se pode tocar, porque senón xa eu creo que estaría aí metendo a man. Pero exactamente. Bueno, entonces, vos cando elexides as empresas proveedoras dos vosos produtos, tedes un traballo de selección previa, como lle pasas maioría. Exactamente. Creo... Sabedes moi ben o que queredes, e iso despois tedes que transmitirlo á clientela, porque tamén competides con grandes xogueterías. Exactamente. Ahora, bueno, ese merchandising que ven agora da campaña de Nadal, cheo de purpurinas, e claro que non é fácil tampouco, non? Pero bueno, eu creo que a nos como mamás vimos que necesitábamos nos sitios pequenos, que tiñamos que ir a comprar os sitios máis grandes, que non tiñamos esa necesidade. Estamos vendo que esa necesidade é unha necesidade que teñen outras mamás, así que... Que queren outro produto diferente. Exactamente. Aparecen moitas tendas porque as propias familias vemos a necesidade nos sitios. Non atopades o lugar que vos gustaría a vos comprar. Exactamente. Bueno, vexo aí unha moneca, Loti. Que sí. Hai unha super muñeca, non? Pois é unha bonequiña que é unha boneca que non ten, pois non ten, por exemplo, peitos, non está pintada. A nena, por exemplo, neste caso que é unha nena que lle gusta a astronomía, elexos do de sempre, das bonecas rosas. É unha nena normal. Exactamente, normal. Exactamente, esta marca o que fai é que se basan nenas de 12 anos, pois con moi diferentes entre elas e con gustos moi diferentes, o que son as nenas igual que os nenos. Bueno, pois moitos éxitos. Onde está a vosa tenda? Pois en Padrón. En Padrón, aquí ben ao lado. Pois sí, claro. Cerquiña. Bueno, pois hai que pasarse por Padrón, facerlle unha visita e comprar algo tamén. Pois moitísimas gracias, pois nos esperamos. Éxitos, e agardamos que a axuda de Mega tamén teña sido unha axuda. E, bueno, a traballar en rede, a venta online, bueno, todos estes campos que estamos abrindo. Sí, claro, toda a axuda e a formación é superimportante. A formación tamén vos ven ben. Pois sí. Pois encantada de visitarvos e seguimos vendo casetas. Nada, vale. Gracias a vos. A vos. Pois estamos aquí con Elena da Xoiería Biocu, que ten moita intrahistoria este produto, verdad, Elena? Sí, sí. Porque aquí está a impresión 3D, están estas xoias que falan por si solas, non? Que son así tan diferentes. Contanos, Elena, que fas en Biocu? Bueno, pois todas as pezas están primeiro impresas nunha impresora 3D e logo todo, pois, procesado das pezas e todo o acabado está feito a man, de forma artesana. É dicir, Bioco que busca é unha sinerxia entre as novas tecnoloxías e a parte máis tradicional, non? Entonces as novas tecnoloxías encóntranse un pouco, pois eso, na impresión 3D, no corte láser e a parte tradicional, pois na artesanía de seguir facendo as cousas a man. Moi ben. Entonces, que temos aquí? Tes tenda física? Contanos un pouco. Eu teño tenda online. Logo, no término físico de vender en espazos, en Ourense vendo unha tenda que ten cousiñas varias, e logo ahora estou no mercado de creatividade aquí en Santiago. Claro. Bueno, tes pendientes, tes, bueno, xoias en xeral, non? Sí. Moi diferentes e moi interesantes para estes regalos de Nadal tamén, non? Tamén, sí, son diferentes todas e todas teñen como unha historia. Sí. Contan unha historia. As cores son por algo, non? Entendo. Sí, vou sacando, pois, según a peza do pida tamén moito a historia da peza, é dicir, pois pégalle este cor ou outro, o sea, van saindo cores. Moi ben, entonces tú eres unha emprendedora tecnolóxica, Sí. tecnoloxía punteira, impresión 3D, artesá, porque parece que a artesanía está tan alonxada, é creativa, e encima moderna, é un produto Inténtase facer unha sinerxia de todo. Ao final é o que digo, que podas levarse, pois, a impresión 3D coa parte máis artesana do traballo. Que non poñer, claro, a idea de negocios estancados, non? Claro. Entonces eu, se vou a artesanía, parece que teño que levar algo así de coiro ou moi traballado nun tallerciño a man, senón que aquí nunha impresora 3D salen determinados produtos e tú transfórmalos en produtos artesanais. Claro. Bueno, pois desexámosche moitas ventas e Bioco xa o logo pois xa fala do produto, verdad? Sí. Vexo que xa é como todo unha montaxe, non? Todo moi cuidado, o packaging e todo, a presentación, todo moi é moi relacionado co que é a esencia da marca e Claro. Moita marca neste eu que vexo moita imaxe de marca, sí, moita imaxe trátase de marca moito. Para que vexamos unha sortija como pasou outro día, que a decana da Facultade de Matemáticas da nosa universidade levaba un anel teu, e saliu nos medios entregando un premio a un expediente moi brillante e decíamos: "Un anel de Bioco". Sí, moi identificativo da marca, sí. Pois deso se trata. Pois eso é moi importante, non é nada doado de facer, eh? Pois noraboa. Moitas grazas. Nada, a seguir, Elena, traballando. Grazas. Moito ben. Vale, vémonos. Veña, ata logo. Ata logo.